A terceira xornada da Liga Galega de Fútbol Gaélico na súa modalidade 7 contra 7, celebrada na Estrada o pasado 27 de abril, contou co mellor prólogo posible. O primeiro partido feminino de fútbol gaélico entre dous equipos do noso país, as fillas de Breogán da Coruña e as locais Irmandiñas, que se estreaban neste deporte. O encontro foi trepidante de principio a fin e resultou moi divertido para os espectadores presentes. Na primeira parte, as branquiazuis controlaron o xogo e o marcador, chegándose ao descanso cun 4-2 favorable ás fillas. Na segunda metade, semellaba que as cousas comezaban do mesmo xeito, pero as estradenses sacudíronse rapidamente os nervios da estrea e foron pouco a pouco dándolle a volta ao partido. Cando o partido esmorecía, primeiro un gol e despois un tanto a paus das debutantes deixabas por diante con vantaxe de 2 puntos, o que obrigaba as coruñesas a ter que marcar un gol para decantar de novo o resultado ao seu favor. O gol chegou no último segundo e as fillas gañaron finalmente por 13-12, se ben o marcador pasou a un segundo lugar ante a ledicia de comprobar o bo nivel das mulleres de ambos os dous conxuntos. Agardamos que estas xogadoras sexan as pioneiras de outras moitas que descubran o fútbol gaélico nun futuro próximo. She took me horse by the bridle and the bit and she led him to the stable. Oh, she took me horse by the bridle and the bit and she led him to the stable. A xornada seguiu polo mesmo camiño de igualdade nos partidos masculinos. Primeiro disputouse o Irmandiños Mecos enfrontando a dous equipos con gañas de cada a súa primeira vitoria na Liga. Os da casa de branco cada vez son máis competitivos e semellan ter esquecidas as dúas goleadas apañadas nos primeiros encontros frente a Breiraxas e Fillos. Os do Grove, cunha condición física propia do equipo coa media de idade máis baixa da Liga, van aos poucos pulindo os seus erros técnicos e continúan coa súa progresión ascendente. Marcos Gañete polos estradenses con 4 puntos e un gol e Rubio polos do Grove con 4 puntos amosaron gran efectividade e mantiveron os seus conxuntos na pelexa ata o último intre. O resultado final foi de 10-9 a favor dos locais, que deixan os mecos na última praza da clasificación. Aínda que froito das escasas diferenzas na táboa, mesmo estes manteñen opcións matemáticas de gañar a Liga. O partido que pechou a xornada enfrontou os dous equipos invictos ata ese momento, os Breiraxas tamén da Estrada e os Fillos de Breogán da Coruña. A primeira metade foi de clara superioridade branquiazul, rematando os primeiros 20 minutos cunha diferenza que semellaba definitiva. Os Fillos tiñan o balón e os Breiraxas non atopaban o seu dianteiro Chovi. Sen embargo, a segunda metade trocou por completo o escenario. Os da Terra de Montes empregáronse con dureza no medio do campo e sacaron os herculinos do seu terreo natural. No intercambio de balóns longos que se estableceu despois, atopáronse cómodos os Breiraxas e, como non podía ser menos nun día tan emocionante, deronlle a volta ao partido no derradeiro intre do choque. Os de Irmandade colócanse así líderes da clasificación a falta de 2 xornadas e con grandes probabilidades de ser os primeiros gañadores da Liga Galega de Fútbol Gaélico en modalidade Sevens. A seguinte cita do fútbol gaélico galego será no Grove o 25 de maio cos partidos mecos Breiraxas e Irmandiños Ártabros Doleiros. De seguro seguirá a igualdade, así que non volo podedes perder. Seredes benvidos.